Boas tardes a todos e a todas. Quero empezar dando as gracias a Víctor Barbeito e ao comité organizador por invitarme por terceira vez xa a este evento. Estuve no primeiro, no cuarto e no octavo, xa son unha especie de ano bisiesto destas xornadas, pero foi cada 4 anos. Se voulles a falar da simulación computacional e modelos baseados en axentes, que o título, como poden ver, é do máis atractivo, non? Vai a ser un pouco diferente das dúas presentacións anteriores, en tanto en canto que non vou a falar de xacemento, senón máis ben dunha metodoloxía. Ben, se vamos a falar de modelos computacionais, habría que preguntarse, en primeiro lugar, que é un modelo. Bueno, pois un modelo non deixa de ser unha simplificación da realidade que permite investigar problemas específicos. E digo simplificación porque, aunque sone a unha verdade perogrullo, a realidade normalmente é demasiado complexa. E se queremos estudiala, o que temos que facer pois, enfocar unha representación desa realidade solo con aquelos, recollendo solo aqueles datos interesantes para o noso traballo. Non? Podemos pensar, por exemplo, nun tipo de modelo que é un dos máis frecuentes, que pode ser un mapa. Un mapa é unha simplificación da realidade, non é unha representación exacta, como é obvio. E, por exemplo, se queremos estudiar a xeoloxía dunha zona, escolleremos un mapa xeolóxico, que só teña en conta os elementos xeolóxicos, e se queremos estudiar os concellos, escolleremos un modelo que só teña en conta, probablemente, os límites administrativos. Pois os modelos, en xeral, e os modelos computacionais son o mesmo. Son unha simplificación da realidade na cal recollemos só aqueles elementos que nos interesan para a nosa investigación. A segunda pregunta é, que é un modelo baseado en axentes? Bueno, pois, un modelo baseado en axentes é unha simulación computacional consistente en poboacións de axentes que viven e interaccionan en escenarios virtuais. Ben, aquí hai varios elementos que temos que ter en conta. Por exemplo, a simulación. O objetivo dun modelo baseado en axentes non é reproducir. Se nós vamos a estudiar o proceso de neolitización no Oriente Próximo, non vamos a poder reproducilo. Da mesma maneira que un modelo dun agujero negro non pode reproducir un agujero negro. En todo caso, vamos a facer unha simulación. Consiste en poboacións de axentes. O que é un axente? Un axente é, ni máis ni menos, que unha unidade mínima de análisis. Pode ser biolóxica, por exemplo, pode representar unha persona, un animal, unha célula, un árbol, ou pode ser social, pode representar unha familia, un clan, unha empresa, unha cidade, un país. Estes axentes poden vivir, poden morrer, poden ter necesidades fisiolóxicas, como comer, etc. E estes interaccionan en escenarios virtuais. Eses escenarios é o lugar onde os axentes desenvolven a súa actividade, pode ser un ente abstracto ou pode representar un ente real, por exemplo, unha rexión, un país ou un continente. Un dos elementos fundamentais dos modelos basados en axentes é a interacción. Os axentes interactúan entre sí e co escenario no que viven. Por exemplo, poden moverse a través del, poden matar a outros axentes, poden, a súa vez, ser asasinados por outros axentes, teñen unha capacidade reproductiva e teñen, por decirlo así, hasta certo punto, unhas relacións de certa complexidade, lazos familiares, económicos, etc. Así, a súa vez, poden alterar o escenario e verse alterados, a súa vez, polo escenario. Poden explotalo, recolectando alimentos, minerais, etc. Poden modificalo, plantando, construindo, contaminando, etc. E, a súa vez, esas modificacións poden ter un efecto recursivo no propio axente e, se o axente recolecta demasiado, pode esgotar os recursos e ter que moverse a outras áreas ou simplemente morrer. A estas alturas, a moitos de ustedes pensarán que estou falando do Age of Empires ou algo así. Non é exactamente un videoxogo. No que se diferencia fundamentalmente é na autonomía dos axentes. A diferencia dos videoxogos, o observador, que somos nós, establecemos un conxunto de reglas iniciais na simulación, que poden ser posibles desde un punto de vista físico e antropolóxico, é dicir, se queremos simular o proceso de neolitización no Oriente Próximo, non vamos a facer que as persoas voien ou vivan 400 anos. É que as cales definen a maneira na cal os axentes interactúan entre eles e co escenario.
Esas accións que ocurren a posteriori son o resultado exclusivo dos axentes seguindo ditas reglas, e nós non intervimos para nada nese proceso. Tanto é así que as interaccións a nivel local entre axentes poden dar resultados inesperados a unha escala global, dos cales nin tan siquiera nos somos conscientes, dando lugar ao que se conoce como fenómenos de emerxencia. Un exemplo unha aplicación práctica pode ser as bandadas de paxaros ou de peixes. Se ustedes pensan nestas bandadas de centos ou de miles de individuos que se moven a gran velocidade uns cos outros sin chocar, etc., cambiando rapidamente de dirección, como funcionan eses organismos? Ese proceso estuvo relativamente mal coñecido hasta fai moi pouco. Incluso se aplicaron todo tipo de explicacións peregrinas, como que había algún tipo de conexión mental ou telequinesis entre os bichos en cuestión. Até que en 1987 se creou un modelo moi simple, no cal se lle dou a cada un destas cousiñas que vostedes ven aquí, se lle dou unha regla, ou tres reglas, perdón. Non te acerques demasiado ao teu veciño, non te alonxes demasiado do teu veciño e siga unha orientación semellante ao do teu veciño. Esas tres reglas aplicadas a nivel da xente desembocaron, a súa vez, nun fenómeno global que reproduce o funcionamento deste tipo de elementos, de bandadas de paxaros. Así, pois, os modelos basados en axentes son, por decirlo así, unha forma de contrastación de hipótesis, se cambiamos os atributos, as reglas ou as características do escenario, podemos dar lugar a procesos e a condutas que den resultados totalmente diferentes. En ese sentido, podemos considerar que os modelos basados en axentes son, por decirlo así, semellantes a experimentos. Se establece un escenario ideado en función dunha hipótesis e se observa se os resultados se aproximan aos esperados. Vamos ver, por exemplo, algún exemplo cotián de modelos e simulacións computacionais. O máis habitual son os modelos meteorolóxicos, que son unha proxección, según os datos que demos, unha proxección no futuro do tempo que vai facer. Se algún día lle falla o home do tempo, non lle meta a culpa ao home do tempo, meten a culpa ao modelo. Outros tipos son os financeiros, onde se escrutinan niveles macro e microeconómicos para intentar predecir como vai a actuar o mercado e así intentar gañar máis diñeiro. Estes procesos suelen ser moi complicados, pero ás veces non tanto. Por exemplo, neste modelo moi simple, atención ao dato, enunciado en 1998, se viu claramente como a falta de control crediticio en bancos e outro tipo de estructuras financieras pode dar lugar a unha burbulla que pode ter consecuencias, por decirlo así, devastadoras. Se lle sona. Será por eso que The Economist, en 2010, dixo, unha vez fallaron os modelos económicos convencionais para prevenir a crise actual, quizás os modelos basados en axentes son o futuro. Outro tipo de modelos moi cotiás son os epidemiolóxicos. Se ustedes están acostumbrados a ver este tipo de películas, sempre hai un mapa de turno onde aparece o proceso de destrucción da humanidade, se xa polo ébola, polo virus do Nilo ou por unha apocalipsis zombie, da igual. Este tipo de modelos existen, normalmente son menos digamos así, menos fans e menos bonitos, pero, son moi útiles. Por exemplo, aquí temos un modelo moi simple, epidemiolóxico, con nodos, por exemplo, que poden ser personas, cidades, tercentos, conexións entre eles, poden ser carreteras, portos, etc. Nunha población sana, de repente, aparecen tres axentes enfermos. Cunha enfermedade de origen descoñecido ten unha posibilidade de expansión dun 20%, é dicir, cada 100 personas que teñan contacto ca enfermedade, só 20 van a caer enfermas. Eso si, unha vez caen enfermas, o 65% delas van a morrer, máis ou menos como unha peste bubónica. Por exemplo, se vemos o proceso de expansión, vemos como rapidamente se carga casi a población total de axentes. Este tipo de modelos son moi útiles para predecir como vai a comportarse unha determinada pandemia, cantidad de porcentaxe da población que hai que vacunar, etc.
Pero non se usan solo para epidemioloxía, se están utilizando actualmente para estudiar a expansión de novas tecnoloxías e novas ideas. Por exemplo, Apple utiliza este tipo de ferramentas e nas campañas políticas están empezando a utilizarlo para ver como poden dispersarse, como poden diseminarse determinados tipos de ideas e estados de opinión. Pois a mesma regla de tres, por que non se van a usar este tipo de modelos para a expansión, para modelar a expansión da agricultura ou da metalurxia, por decirlo así. Ben, esta metodoloxía ten unha multitude de aplicacións nas que non vou entrar. Será por eso que posiblemente haya un auténtico boom na utilización destas metodoloxías, especialmente nos últimos 5 anos, tanto en artículos como en citas, en torno, pode chegar a un 135% de aumento. Tamén, digamos, a sombra deste boom, apareceron un gran número de plataformas de simulación, as que podemos ver aquí, que as máis habituales de usar son NetLog ou RPAST. Obviamente, a arqueoloxía non permaneciu axena a este tipo de metodoloxías. Vamos ver algún exemplo. Por exemplo, un modelo sobre a extinción dos neandertais. Neste artículo que vemos aquí, se planteaba unha hipótese. As ferramentas de pedra atopadas en diversos xacementos paleolíticos de Europa e Asia apuntan cara a un incremento no tamaño dos territorios dos grupos humanos, cada vez unha mobilidade maior. Entón, a cuestión era investigar se tal circunstancia podería ter dado lugar a unha serie de consecuencias culturais e biolóxicas entre as que se poderían atopar mesmo a desaparición dos neandertais. Para iso se creou un modelo moi básico, cun escenario semi-realista, que é Eurasia, con dúas poblacións, unha mayoritaria de humanos modernos e unha de neandertais. Cada xeración, estas poboacións interaccionaban entre sí e había un 50% de posibilidades que poideran procrear. Neste modelo se contempla a posibilidade que poideran cruzarse. Ben, aquí temos, por exemplo, o resultado cun territorio máis ben moi escaso. Vemos que tenden a agruparse, e a dinámica poboacional o que nos dá é unha población mayoritaria de humanos que permanece bastante estable ao longo do tempo, estos son xeracións, e unha población minoritaria, que sería dos neandertais, que permanece tamén estable ao longo do tempo. Unha población de híbridos que, dado que non hai moito intercambio, moita interconexión entre estas dúas poblacións, permanece máis ou menos estable. Se aumentamos ese territorio, vemos que xa o nivel de interacción é moito maior e aparecen un mogollón, xa moi unha gran cantidade de híbridos. Se vamos novamente a evolución da poboación, vemos como, mentre a población mayoritaria de humanos sigue máis ou menos estable, a poboación de neandertais vai decrecendo paulatinamente e sendo rebasada, por decirlo así, pola de híbridos. Se aumentamos isto, vemos que hai unha tendencia clara. Canto maior é o territorio das poblacións, máis disminuye a población de neandertais. Entón, o que se fixo con o modelo foi explorar unha posible, entre moitas outras causas, que tiveran dado o lugar á extinción dos neandertais. Con estas temos moitos outros exemplos, por exemplo, o colapso dos Anasazi, os parámetros de caza do Sachê, unha tribu do Amazonas, os modelos de explotación de territorio dos mayas, as rutas marítimas dos vikingos polo Atlántico Norte, etc. Bueno, vou enseñar agora tamén un exemplo do que estamos facendo nós. Estamos iniciando no momento este tipo de uso deste tipo de tecnoloxías, de metodoloxías, e as aplicamos fundamentalmente a unha línea de estudio, a nosa, que é a arte rupestre. Ben, unha das teorías, das hipóteses clásicas da arte rupestre é que tería funcionado como un tipo de elemento conformador da paisaxe prehistórica.
servindo como, digamos, como un elemento, por decirlo así, de intercomunicación entre poboacións aínda bastante móviles, non? Que necesitaban, por decirlo así, marcar digamos, o privilexio sobre determinados territorios, e o facían a través da arte rupestre. Daí, os dos últimos 15-20 anos, fagan fincapé na localización espacial dos petroglifos, a súa relación con vías de tránsito, etc. Ben, nós o que queríamos era testar ese papel, esa actividade, digamos, ese papel da arte rupestre como un elemento activo, digamos, como un elemento marcador da paisaxe, en comparación con outro tipo de monumentos que son os túmulos. Para elo creamos un escenario semirrealista, que é o da Península de Barbanza, onde nos encontramos, con unha serie de atributos, e creamos axentes que se diferencian entre axentes inmóviles e móviles. Os inmóviles son os petróglifos e os túmulos, e os móviles son o que chamamos camiñantes, que virían a simular pois a población prehistórica transitando polo espacio, polo espacio prehistórico. Cada un deste conxunto de xentes lle demos unhas características, como un número, unha ubicación, por exemplo, nos petroglifos, o tamaño da rocha, o tamaño do panel, que podía ser hasta un 80% da rocha, a inclinación, o contraste, e o tamaño percibido, que veremos máis adiante brevemente o que se trata. A súa vez, os túmulos, lle demos un número, tamén, unha ubicación, un diámetro, unha altura, unha presencia de coiraza e un tamaño percibido. Por que lle demos ou tuemos en conta a presencia de coiraza nos túmulos? Pois pola mesma razón que tuemos en conta a presencia do contraste entre outros elementos nos petróglifos. As coirazas, que son estes capas de pedra que rodean as masas tumulares, aparte de ter unha función, digamos, práctica, que sería reducir a erosión, o proceso de erosión sobre o túmulo, posiblemente teña un afán que sea o de incrementar a percepción, sobre todo a media e longa distancia destes monumentos. Por eso se utilizaban rochas como cuarzo, etc. Entonces, como veremos, un dos elementos fundamentales para nós foi a modelización da percepción. Entonces, nos camiñantes creamos tamén un número, unha ubicación inicial, que podía ser aleatoria ou fixa, en función de uns determinados parámetros, un itinerario, unha percepción e unha memoria. Estes dous procesos foron para nós os máis importantes, sobre todo a percepción, porque consideramos que, pese a que tradicionalmente se ten considerado a arte rupestre como un elemento activo, un elemento con axencia dentro da arte rupestre, non se ten definido en profundidade como a arte rupestre tería interactuado con esta paisaxe. Normalmente sempre se decía que un petroglifo que estuera ao lado dunha portela era importante en determinadas áreas de paso, ou que foran claves para o tránsito. Sin embargo, hai outros elementos máis alá da súa localización que poden haber xogado un papel importante. Por exemplo, o tamaño da rocha, as características da rocha, a inclinación, a contraste entre o gravado recén feito e a superficie da rocha, que pode haber incrementado o nivel de perceptibilidade deste petroglifo ou reducilo, incluso un petroglifo inmerso en un pleno collado que puidéramos haber pasado ao lado del, pudo haber sido prácticamente imperceptible en función de unha serie de características. Entonces, a percepción foi para nós desde un principio un elemento que quixemos ter moi en conta a hora de simular. Pese a que foi unha simulación, digamos, simplista, moi simplista, foi un elemento que nos levou certo traballo. Por exemplo, primeiro temos que definir non o tamaño en sí dos petróglifos ou das mamos, senón tamén o tamaño percibido. É dicir,
cal sería o tamaño que percibiría o axente ou a persona que fora camiñando. Esta é unha función normalmente entre a inclinación e o tamaño do panel por un factor corrector do contraste. A súa vez, para os túmulos tamén se aplicou un fórmulo no cal tamén se estableciu como factor corrector a presencia ou ausencia de coiraza. A súa vez, para os asentes foron dotados de unha visión, dun ángulo de visión e dunha capacidade de visión, pois aplicando unhas fórmulas que non vou explicar agora aquí. A súa vez, tamén quixemos modular, quixemos simular que os asentes tiveran memoria, de tal maneira para ver como se pode haber afectado a percepción. E como fixemos? Pois entonces, o que fixemos foi que a un axente concreto, cando percibira un petroglifo, automáticamente recordara onde estaba ese petroglifo, e a seguinte vez, para percibir, fora necesario que percibira o grabado en sí, senón o entorno ou a rocha no que se atopaba. Unha maneira similar a que poden ustedes pensar, se van a ver un petroglifo ou calquer outro monumento, a primeira vez son observadores, para saber da súa existencia, terán que encontrarse o petroglifo, mentres que unha vez coñecen a súa ubicación, pois simplemente con unha serie de elementos familiares, pois a localización xeral ou a rocha, pois é suficiente, sin falta de ter que ver o motivo. Isto obviamente incrementa a perceptibilidade, porque non é o mismo ver unha cazoleta que a pedra na que se inserta. Entonces, isto foi modelado con un código e dou un resultado tal que este que se pode ver aquí. E, bueno, os resultados, aunque son aínda moi iniciales, o que se evidencia é que, como é lógico por outra parte, os túmulos son un elemento moito máis, moito máis activos como marcadores de paisaxe, obvio, porque son máis grandes, son máis visibles, etc. Moito máis que os petroglifos. Non obstante, si que vemos, podese ver aquí, en vermello os túmulos, en azul os petróglifos, si que vemos que unha vez simulamos a posibilidade de que os axentes recorden onde están os petróglifos, pois vemos como esta percepción aumenta. Isto obviamente é un primeiro paso para seguir facendo e complicando un pouco máis a simulación para que nos permita abarcar outro tipo de dinámicas. Por exemplo, que os axentes poidan comunicar a outro axente da súa mesma tribu, por decirlo así, a situación de un petroglifo determinado que eles teñan visto, etc. Tamén nos permite ver, por exemplo, o número de veces que cada petroglifo é percibido, ou mamo é percibido, o túmulo é percibido. Nos evidenciou, por exemplo, que incluso neste proceso existe un gran número de petroglifos e túmulos que non son percibidos prácticamente nunca. Como este tipo de cada movimento dos axentes pode quedar registrado, isto nos permite despois volcalo en unha ferramenta de simulación, de un sistema de información xeográfica, e nos permite comparalo cunha simulación do movimento que temos feito mediante GIS e distintos tipos de movimentos. Por exemplo, nun cando poidamos simular distintos tipos de estrategia de movimento estacional, movimento a longa distancia, podremos ver como as distintas áreas máis intensas de actividade de tránsito se correlacionan espacialmente en maior ou menor medida con túmulos ou petróglifos. E isto nos permitirá apuntar en relación a que estrategias son máis de movimento, son máis activos os túmulos ou os petroglifos. Xa como conclusión de toda esta chapa, lles podo dicir que os modelos basados en axentes poden converterse e se convertirán probablemente nunha ferramenta válida e valiosa para a contrastación de hipótesis. Son especialmente valiosos para aquelas disciplinas como a arqueoloxía, nas que non poden realizarse experimentos reproducibles, que en arqueoloxía existe a arqueoloxía experimental,
digamos que non existen os procesos de experimentación que poden darse nas ciencias tradicionais. No caso da arqueoloxía é especialmente valioso porque nos vai permitir simular procesos de enorme complexidade que serían prácticamente inabarcables de outro xeito. A adopción da agricultura, ao nacemento da complexidade social, etc. Non obstante, como todas as metodoloxías, é necesaria unha certa rigorosidade, sobre todo autocrítica, especialmente neste tipo de metodoloxías que están aínda nacendo, das cales aínda temos que percorrer moito camiño. Con todo isto...